Tes algo preparado para hoxe? Igual, sí. Como estás de nervios? Mal. Mal. Mal, quero dicir, non teño. Ah, perfecto. Iba a dicir claro. que eres un abrazo, pero non che fai falta, Tamén, non? non. No, pero se un queres dar, damo. Vámonos dar un abrazo. Desexoche toda a merda do mundo e a comer tu escenario, amigo. Gracias. Sorte. Imos con Julio, imos velo. Hola, que tal? Hola. Julio, viña de Quiroga. Estou aquí para cantar. É unha cousa que sempre quise facer, probar sorte nos recantos e, bueno, pois nunca é tarde, non? ¿Por qué cantas profesionalmente, Julio? No, digamos que dedícome un poquinho de hobby, fago algún evento e tal, pero, bueno, é máis un hobby que outra cousa. A miña profesión é fruteiro. Ah, non te has hecho nada? Sí, o que pasa é que o teño no coche cargado, pero, bueno. Un melón, algo, eu que sei, para endulzar aquí ao xurado. Xa sumarían uns puntiños se nos traes unhas cereixas ou algo, uns melón. Sumaba, Cantas no teu día a día na casa? Sí, sobre todo canto cando teño que berrarlle aos pequenos para que me fagan caso, sí. Que nos vas a cantar hoxe? Pois mira, primeiro queríamos cantar unha capela, unha canción que me trae moitos recordos, é unha canción, unha copla moi antiga, que se titula La Niña del Puerto, Oh, que bonita. de Luis Lucena. Entonces, eso gustaríame cantarla de primeira a capela, e despois gustaríame cantar un pouquiño que vai máis no estilo que me gusta, no que me sinto cómodo, que sería O Sole Mío, un cachiño aquí. Oh, Menudos temazos nos mío. traes, non? xa che digo. Pois empeza sin base musical. Vamos. La chiquilla más bonita del puerto de San Fernando, dicen que tiene una pena, penita, pena, penando. La Rosita de los puertos la llaman los marineros por su carita bonita y por sus ojos de cielo. Y una noche de agonía con una voz de lamento esta coplilla cantaba. No quiero ver a los barcos cuando cruzan la bahía. No quiero ver a los barcos porque un barquito velero me dejó, ahí está pena mía. Ahí tu barquita de vela que cruza la Ole! É a primeira copla que escutamos hoxe, verdad? Pois sí, pero que bonito. Qué Houve guai. momentos en que... Houve momentos en que parecía o meu primo Miguel Torres. Temos outra opción, non? Sí, Sí. Ese O Sole Mío. o Sole Mío. Pues vamos alá. Che bella cosa, una giornata sole, d'aria serena, dopo una tempesta, per l'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa, una giornata e sole. Ma no, tu sole, che bello è ne, oh sole mio, sta in fronte a te, oh sole, oh sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. ¡Qué bonito, Julio, por favor! A mí cantar masísimo a comprarche fruta e compro a frutería inteira, de verdad. Sabes o difícil é que Pili che diga unha cousa así? Parabéns, pola miña parte tes alma de recanteiro. Moitas gracias.
Personalmente estou encantado cas cancións, ca elección que fixeche, porque é certo que non, no día de hoxe escoitamos moita balada, escoitamos moitos temas conocidos, moito pop, pero nada clásico, e creo que este é un perfil Que busca Jalloso. efectivamente, que en Recantos vai encaixar, Vai encaixar moi, moi pero que ben. moi ben. Tes alma de recanteiro. Gracias. Eu creo que coa primeira canción transmitiches moitísimo. A min en particular pareceume que traspasaba un montón o micrófono e chegaba moi ao corazón. A segunda era unha expectativa que creaches xa desde o principio para ver como desempeñabas esa canción. Penso que sería maravilloso poder verte noutras tesituras, noutros xéneros. Sería genial e por eso considero que tes alma de recanteiro, sí, señor. Gracias. Moita sorte, moitísimas gracias por vir, Julio. Moitas gracias, Julio, Gracias. noraboa. Noraboa. Graciñas. Eu creo que desde pequeno, cando estaba nas duchas do instituto e que salía auga fría, salíame eso pola boca. Entón, a partir de aí, empecé a perfeccionar un pouco, todo de xeito autodidacta, vendo algún tutorial e tal. Bueno, sei que estou moi lonxe de cantar ópera, pero sí que é un xénero que me tira bastante para cantar. Caeume simpático. Ten atitude. Este é o perfil que busca Recantos. Valle, Un deles, valle. un dos perfis que busca Recantos. Valle gustar a Galloso, xa dixes. Vaille encantar. 200%. Sí. Van a entrar moitos participantes no concurso en Luar, non? É unha voz así, pois... impón un pouco, non? O Sí. sea, que dalle un toque señorial ao, Sí, sí, ao sí, concurso. Me encantaría que entrara. Podría cantar Violentas Imperiales, Totalmente. por exemplo.